Pois no verán, a familias de interior o que fan, os domingos, é quedar moi cedo para ir á playa, non? A que hora se quedaba para ir á playa? Quedábase ás 6 da mañá. Tú ainda non sabías se iba a facer bo tempo ou mal tempo, porque nos 80 non había Meteo Galicia, pero tú se ibas para a playa. Se logo chovía, dabas un paseo, dicía, damos un paseo en el coche, non? Así de mañá. Entón, bueno, tu anai levantábase unha hora antes para fazer a tortilla. E dicía, pero por que te levantas a tu mañá? No, dice tu anai, no, es que así sale mucho mejor. Que es del día. Cando vamos a comer a tortilla, xa non é do día, xa é de onte igual. Mas, entón, bueno, a 6 da mañá, ali, no cruceiro, entonces xuntanse varios coches, varias familias, varios núcleos familiares, no? Para ir todos á playa, todos juntos. Así pasámoslo ben, entonces aí é un momento así da mañá de envalentonamento, non? Non sabe ben a palabra, bueno, pero vou explicar o que é. A que playa vamos? A que playa vamos? Entonces, vamos, solución racional. Bastiajeiro está a escasos 30 km, Razo está a menos de 30. Que va? A Ribadeo, vamos a Ribadeo. Eso, a Ribadeo. Entón, que hai o problema? Que non se sabe ir a Ribadeo. Que marda non é como agora que hai GPS, non había GPS. Bueno, naquela época, o que había, que isto teredero todos, todas, era, en todas as familias había un tío Manolo, Manolo ou Pepe, pero esos dous eran, non? Tío Manolo, tío Pepe que dicía, sei eu. Pero, bueno, non sei eu, señor, vamos pelar, digo, por ali, entón, el tío Manolo ten un R11 turbo. Lo turbo su padre, el turbo su hermano. Entón, el tío Manolo, de lunes a viernes, non pasa de 50 km/h pola autopista. Non pasa, Agora, ese día, non sei que almorzou, se un speedifren en veno ou así, e vamos, nas primeiras curvas que o tío Manolo chegou e as fotos onde estaban vamos salindo, non? Entón, a realidade é que cada núcleo familiar despois acaba indo a unha playa. Cada non van e chegan a unha diferente, logo comentan, vos en cal estade, non estamos aquí, é bonito, bonito. Entón, bueno, eso despois chegas ao sitio, e aí teu pai, vamos, empeza o seu día de traballo, montando o chiringuito, veña, aquí monto unha mesa para comer, aquí outra para xogar a partida, aquí monto o colchonete para dormir a siesta, aquí vou tener a campaña para cambiarnos, aquí un cortaviento por se fai vento, aquí unha sombrilla por se fai sol, aquí un tendrete por se chove. Cada teu pai acaba de montar todo. Mira o reloj e di, ui, hai que ir marchando, que si non pillamos atasco.